Moi boas, benvidas, benvidos e benvides a este programa especial de Nadal que se o estades vendo o día 24 pola noite en YouTube, estadelo vendo en diferido porque isto está sendo grabado hoxe, martes, día 21, previo á lotaría. A ti xogas este ano, Patiño? Home, eu xogo porque é o meu plan A na vida é que me toca a lotería. Despois xa está o de traballar e todo xa o B, o C e tal, pero o plan A é que me toca a lotería, claro. Bueno, antes de nada teño que dicir que este temazo co que acabamos de co que vimos de arrancar o programa é de The Broken Peach, unha banda de galega que fai versións moi ben tiradas de cancións famosas, por dicirlo así, en inglés, vale? Antes de nada, antes de arrancar, Eva, imoslle dar a benvida á comunidade lobeirista, a OCI Ponte dos Brozos, a Niña Barcas, a Nel Vergara, a Oiriña, perdón, a Ness Stark e a esta última Ness Stark, este ou estu lobeirista pro, ven de suscribirse á canle, entón benvida doblemente e moitas grazas pola suscripción. Lembrarvos que vos podedes suscribir aí, xa somos 329 persoas de ben nesta canle que nunca tivo que tirar de espada para calar a ninguén no chat, que iso é de agradecer, que non haxa aínda haterismo aquí no chat. Por favor, Entón, todo o mundo nos quere. Síguenos o CEI Ponte dos Brozos, di. sí, síguenos. Por qué? Sabías que ese é o colexio máis grande de Galicia? En O serio? Ponte dos Brozos. Sí, é o máis grande de Galicia, con máis de 1000 Hostia, alumnos. hostia. Sí. Bah, Ollo que top pode é. estar a viralidade aí. Non se fala nada no chat aínda das gafazas que teño postas, pero dinos aquí a profa, bueno, salúdanos a profa, por suposto, e dinos bravo polo Ponte dos Brozos e non é, sen monopolizar, perdoade, por non dar enviado o vídeo, que son un desastre. Profa, se queres por privado, pásache Eva, que ten mellor conexión que a min, pásache a ligación e entras aquí e disnos sola aquí no directo, sen ningún problema. E toda a xente que esteades por aquí podedes facer o mesmo. Hoxe imos falar, como xa vos dixen, íamos falar das panxoliñas. E claro, non se pode falar de panxoliñas sen saber de onde veñen as panxoliñas, non? Entón, sí, no, é que os meus lentes teñen tela, di aquí que estamos abraiados cos teus lentes. No, é que para encontrar, mira, para atopar uns lentes que non tiveran nin cornos de reno, nin orellas de reno, nin gorros do gordo de vermello ese que inventou a Coca-Cola, nin cousas desas, vinme negro, pero ao final atopei este que é ben curioso e dame con ese de aí, co que teño aí detrás. Por certo, non dicides nada tampouco do lucerío. Pero bueno, Luci, eso é como dixo moi aquí boas, a... Janzo dice, boas, a señorita da boina vai facer unha cea de picoteo, de picoteo. Picoteo. Trouxo unha baguette baixo do brazo. Bueno, dicía que o primeiro é falar un pouco da orixe das panxoliñas. Como aquí somos dous que non temos así moita idea de moitas cousas, eu vou dar así unhas pinceladas. Xa o que queira saber máis, que o busque e que lea o tremendo artículo que me papei un pouquiño del para dicirvos de onde ven, vale? No século XV pásase un pouco das cantigas típicas dende o século XII ás panxoliñas. Popularízanse tanto que mesmo derivan cara a relatos de vivencias de xente das vilas e das aldeas. De aí o nome en castelán de vilancicos, vale? Villancicos ven de cancións da vila, vale? E logo, no século XVI, as autoridades eclesiásticas apodéranse das panxoliñas, obviamente, como de case todas as tradicións que hai pagáns, pois aplícanas ás súas celebracións e tal, entre elas o natalicio de Xesús.
Entón, no século XVII, malia a prohibición dos sectores máis conservadores da sociedade, pois as panxoliñas síguense cantando e chegan aos nosos días convertíndose en algo que canta a nobreza, porque son os que poden ler as letras e cántanse maioritariamente en castelán. Entón, o tema é que a min chocábame moito, claro, dicía eu, jolín, como pode ser, no? Porque como pode ser que unha das... Estou falando eu todo, Eva? Como pode ser que unha das cancións que nos chega, que ademais nos chega da nosa querida Lupe, vale? Que chegue en castelán, non? E agora Eva vai vos explicar por que o que ides escoitar despois de que fale ela está en castelán. Pois isto explicoume o meu profe Son Lupe. de baile galego, que ademais é cantador e pandereteiro, como tiñan a orixe eclesiástica, xa viñan en castelán. O maravilloso que ten Lupe, que aí de se escoitar, é que ela canta como se transmitiu, que é algo que nunha das conversas da Lobeira dixo Quique Peón, que ás veces hai máis galego nese castelán, con geada e con todas esas cousas, que en algún galego que se fala. E ela é moi bonita, e dela escoitar agora. Canta como a transmitiu a xente, pois, pero o feito, explicoume o Ramón do Serrador, é que como tiñan orixe eclesiástica, pois cantábanse en castelán, non había volta. Dámoslle, xefe. Ai, que tiña apagado o chisme, porque me entrou aquí o calefactor. Imos ver primeiro os mensaxes e despois damoslle. Imos escoitar unha achega que nos fixo Lupe, aparte de parabenizarnos, de darnos unhas felicitacións natalicias, porque non se pode dicir navideñas, unhas felicitacións natalicias a nós, pois tamén nos manda unha panxoliña máis toda a parafernalia que se facía, nos explica no que ides escoitar, porque ides ver aí este tema e tal. Pero antes imos ver aquí, pois o que comenta aquí Viaxantes, que nos comenta esas gafas xeniais, moitas grazas, Cris. E non falamos da palpadoriña, claro, a palpadoriña tamén, que xa lle metían caña antes e tal. En Inglaterra, vou quitar un momento isto, vale? En Inglaterra veñen a cantar as portas e tedes que darlle cartos. Como trick or treat, mais non hai trick. Vale. Eso está ben. Agora vais contar Lupe, vais contar Lupe como era en Coristanco. Aquí dinos a profa que xa está Eva chinchando, jajaja, dos do Rei que nos saluda. Tamén pasa por aquí a nosa fabulosa Leti da taberna. Boa noite a todas, fermosas caracterización de Nadal, desculpade non ter mandado o vídeo, non dou pa máis nada, sin problema. Quen queira entrar ao directo, que nos lo faga saber, que facemos por facerlle chegar a ligazón, por invitalo, vale? Ou invitala. Se queredes entrar ao directo e dicirnos hola en directo, facemos por mandarvos a ligazón do directo para que entredes. Aquí poden haber hasta 10 persoas. E dito isto, imos agora sí escoitar a Lupe. Son Lupe. Mándovos saúdos para Fran da Lobeira e para a miña amiga Eva Patiño. Agora que vin que estades aí buscando panxoliñas, villancicos e cousas destas, acordeime que aquí na miña parroquia de Oca, no concello de Coristanco, tamén se cantaban panxoliñas e íbase polas portas das casas cantando e pedindo o aguinaldo, non? Chamábanlle pedilo aguinaldo. Entón, cando chegaban á porta da casa dun veciño, os rapaces, para pedir o aguinaldo, primeiro hai que ser educados e pedirlle permiso se che deixan cantar ou non. E daquela eles decían: a esta puerta estamos 4 pasajeros, si nos dan licencia comenzaremos. No es descortesía ni desobediencia ponerse a cantar sin pedir licencia.
E daquela dicíanlle, cantamos? E os de dentro dicíanche, cantade ou non cantade, non? Normalmente dicíanlle, cantade, cantade. E daquela botábanlle unha panxoliña como por exemplo esta que vos vou cantar aquí. Esta noche es noche buena por ser noche de alegría. Caminando vai José ama la Virgen María. Caminan para Belén por ver si llegan con día. Cuando a Belén llegaron, toda la gente dormía. Abre la puerta, portero, a José y a María. Estas puertas son de vidrio, no se abren hasta el día. La Virgen viene cansada, la Virgen parir quería, aún no pare esta noche, ni para la que venía. A la medianoche en punto, la Virgen parido había, un niño como una estrella, el mismo Dios parecía. Tanta era su pobreza que ni un pañal tenía. Bajo un ángel del cielo, ricos pañales traía. Unos eran de Holanda, otros de Holanda fina. Subió el ángel pa'l cielo, cantando el Ave María. Así como lo cantaba, se retira para arriba. Allá en los altos cielos hay una gran cazaría. No la hizo el rey de España, ni otro de artillería, que la hizo el Dios del cielo para la Virgen María. Aí vos vai, panxoliña desde aquí de Coristanco. Bicos e saúdos para toda a xente, bo Nadal, enchedevos ben, a ver se toca a lotería. Bicos. ¡Mua! Moitísimas grazas a Lupe por enviarnos semellante obra de arte que puidestes disfrutar só aquí, na Lobeira Today. Moitas grazas, antes de nada, que se me vai ir a cabeza seguramente. Entonces, 1000 grazas a Viaxantas pola suscripción que acaba de facer, gracísimas. Moitas grazas a Usamama, que sempre entra con 3 bits. Que pasa aquí? Moitísimas grazas e benvida ao especial de Nadal da Lobeira Today. E moitísimas grazas a Ares Menecil por seguirnos, que acaba de seguirnos, e pola raid que nos fixo. Moitas grazas, moi agradecido. Entón, como era iso de que as cantigas eran, Eva, somentes en castelán? Como era o tema este? Claro, como teñan esa orixe eclesiástica, pois xa vían en castelán. Pero agora que acabades de escoitar a Lupe, esa fonética, porque Lupe aprendiu das vellas, e canta, e que bueno, a parte da voz que ten, que acabades de oír, é que Lupe é maravillosa, a parte é unha maravillosa persoa. Isto é como di virgen, ese virgen, sí. Ese virgen é unha geada, é maravilloso. E sí que ten esa, para min ten ese mérito de que se conservou así, que é maravilloso. Bueno, Lupe é maravillosa, e ademais
pedimos, hai que dicilo, pedimos isto en Twitter e chegou no día, Eu creo que ela liu-nos no Twitter e foi ali para o seu esto e xa mandou o audio. Foi así ou non foi así, xefiño? Sí. Eso foi, o día que pedimos o tema foi o que chegou, foi a de Lupe. Pero debo dicir que tamén nos chegou unha a última hora, onte creo que foi, Sí, foi onte, non? Ou hoxe. Foi onte. Foi onte Onte á noite, chegounos é outra unha, que a min me fai moitísima ilusión tamén, claro, porque estas bergantiñanas son moi boas. claro. Chegounos outra, precisamente tamén da zona de Bergantiños, mais esta demostra que tamén había panxoliñas en galego e tiradas, tiradas a pandeireta. Entón, ímola compartir. Lévame un tempo compartir o vídeo, entón teño que encher aquí co tema. Vaille dando. Estas foron profes miñas, vale? Foi profe miña de pandeireta e a outra foi profe das nenas de gaita que, por desgracia e para disgusto meu, non seguiron. Son dúas irmás xemelgas. Son moi maravillosas porque Bergantiños, xa sabedes, se por algo se nos coñece é pola maneira de cantar. Eu, por exemplo, son de Bergantiños e canto moi mal. Pero idelas escoitar. Elas, ademais, son sobrinhas dun artesán daqui de Carballo que fai unhas pandeiretas que tocan, que eso é de vicio. Que unha vez eu na Coruña entrei a unha tenda de música, porque a miña filla é música, e pregunteille polas pandeiretas e di, estas son moi boas, fai nas iglesias. Eu, se fai iglesias xa sei, eu xa teño eu xa sei onde está a iglesia, sei onde ten o tallar. E elas son sobrinhas de iglesias, é dicir, son dunha familia de xente do tradi, como se di Pois, agora. imoslle dar logo, dalle. dar logo e imos escoitar como era, Adri e Jenny. Adri e Jenny. ¿No? Preséntanse elas, agora vos lo din. Imos aló. Hola a todos, que tal? Somos Adri e Jenny Felpete e queríamos desexarvos unhas boas festas e, sobre todo, portádevos ben para que non vos traigan carbón ou reises e nada, queríamos mandar un saúdo tamén para Fran e Eva de Lobeira Today e nada, vamos tocar un cachiño dunha panxoliña, vale? Veña, saúdos e bicos para todos. Tengo una piscina pero con 12 polos también para regalar, ya viste que está de Porto en Belén, sala y bebe baixo, peta y me poquino para que no desperte o no son menino. Os fillos bonitos dormen camas douradas, todos os niños dormen tiradillos nestas fallas, sala y me ven baixo, peta y me poquino para que non desperte o noso menino. En Belén hai moitas festas, tocan pandeiros e frautas, vámonos a la tamén a tocar as nosas gaitas, sala y me ven baixo, peta y me poquino para que non desperte o noso menino. Bo Nadal! Pois moitísimas grazas a Adri e Jenny Felpete pola felicitación e pola panxoliña. Isto é un luxo, Isto que temos aquí é un luxo, Decía antes Frei desde o Rei, di, aquí hai nivel desde o Rei, aquí hai nivel, porque nós temos amigas de nivel, porque somos xente de nivel. Claro, pero tamén temos, falando agora que tocamos o tema de Dos do Rei, tamén temos a Dos do Rei esta noite que nos enviou non un, sino 2 arquivos. E máis, mandounos. El vai decidir, Dos do Rei vai decidir agora cal quere ver primeiro. Entonces mandounos unha felicitación xunto con María Sabarís de Fora de Mapa e mandounos unha panxoliña, pero unha panxoliña moi peculiar. Entón que diga el no chat que é o que poñemos primeiro. Eu tiña pensado poñer a panxoliña agora, pero bueno. Imoslle dar a benvida por aquí. Está aquí Dos do Rei que che comenta, Eva, que di, bueno, tú espera que enviei eu, que é lamentable, dis que
Bueno, eu, a ver, eu como son do programa, unha desas xa escoitei. Emocioneime moito dos do Rei, porque ti xa sabes que está feo dicilo, pero dentro da audiencia un tamén ten os seus favoritos, e dos do Rei é un dos meus favoritos. Quero vos a todos, pero el teño aí intros que me gustan moito. Bueno, salúdanos por aquí Fedello tamén, que está, verdade que chega tarde. Bueno, non pasa nada, só te perdiche a Lupe Branco e a Asfelpete cantándonos aí dúas panxoliñas tradicionais, unha en castelán agalegado e outra en galego. E seguimos por aquí pinchando mensaxes antes de poñer a mala, como di dos do Rei, que di primeiro a mala, entón imos poñer primeiro a panxoliña. Entón... dicíanos Sandra, Eva Palpadora Chechi, e aquí di dos do Rei a panxoliña, vale, para acabar ben, sí. Pois... aquí, me parece aquí que Cris de Viaxantes vai facer sangue, Juan, vaiche facer sangre porque sí. E imos xa entón, porque que saibades que as panxoliñas, os villancicos en castelán, non son cousa só de España, tamén os hai noutros países. E cóntanolo aquí o Juan, que nos mandou, a ver, espera que a encontre. Aquí está. Sí, porque xa sabedes que el ten o seu podcast así... Claro, fora de mapa, e el fixo... Claro. Se non os coñecedes, a Juan e a María, podedelos coñecer nas conversas da Lobeira. Que pouco sirven as conversas da Lobeira para coñecer xente que merece a pena coñecer. Entón, tiro a panxoliña e decidesme despois que vos pareceu. O mesmo ata facemos unha votación. A ver, para que lle dades unha votación aí, tipo Eurovisión ou algo. Pois eu son Juan dos do Rei, o do podcast Fora de Mapa, e como son moi filoleno, pois vou cantar unha panxoliña en grego que se chama Kalin esperan arjondes. Eli en Grecia as panxoliñas chamase Kalanda e son cantadas polos nenos o 5 de xaneiro. A entonación non será a millor porque eu cantar non se me dá moi ben. Se cadra black metal ainda bueno. Pero penso que a fonética, bueno, non é tan difícil, pero unha persoa que fale castellano, a fonética do grego é bastante faciliña. Kalin esperan arjondes, ani inoris modos as Christuticia genisi, napos tarjantikos as Christos genates imeron, enviz leem tipoli iurania galonde, here trete fisisoli. Pois aí quedou. Temos unha panxoliña, a primeira panxoliña que soa na Lobeira Today en grego. Aí o deixamos. Aí o deixamos o Juan dos do Rei con unha panxoliña en grego que imos volver a poñer outra vez a ver como se dicía. Son Juan dos do Rei, o do podcast Fora de Mapa, e como son moi filoleno, pois vou cantar unha panxoliña en grego que se chama Kalin esperan arjondes. Kalin esperan arjondes. E imos poñer outra vez para ver como se din as panxoliñas. Vale, como se lle chama as panxoliñas en grego. E en Grecia as panxoliñas chamanse Kalanda e son cantadas polos nenos o 5 de xaneiro. Calanda, chámanse Calanda. Jo, Caranda. Pues, mira, Caranda ou Calanda dos do Rei, acláranolo aquí que... Bueno, a min gustoume moito recibir esta historia. Ui, que temos aquí. Oi, mi madre. Imoslle dar paso a unha visitante inesperada que se acaba de unir. Imoslle dar paso. Moi boas, Pilar, benvida. Dios, eso supera as miñas gafas. É que dixen eu, a ver, isto está, aquí o nivel está moi alto. Eu, así, señora da casa, que eu estaba aquí traballando, non? Isto contaba eu aquí como a planecer no mundo mundial. Ai, por favor.
Entón, Maravillosa. A ver se non entea o lumen ti, ten cuidado. Oes, pois Agora- aproveito que estamos así, pantalla a pantalla, vouche dicir felices festas, Pilar, e que teñas unha boa saída e unha boa entrada, que di miña máis sempre. Boas festas e feliz anino para todos, para vos, para toda a xente que vos segue, é xente que ten moi bo gusto, eso hai que dicirlo. A xente que segue no ver é xente que ten bo gusto. Bo gusto está garantido. Grazas pola parte que nos toca. E de verdade, cando vin o directo dixen, hola, era hoxe, eu como sempre debendo, a mala a final, e dixen, bueno, mira, eu estaba facendo outra cousa urxente que teño que entregar mañá, que por suposto teño sen rematar, como non. Dixen, pero home, aquí a oportunidade de estar aquí. Un ratiño podes entrar, un ratiño podes entrar. Sí, un cachiño entramos. Que guai vervos. Pon aquí o fedello que falta Iago, with the lights and the music. Bueno, dime aquí, ese turbante da poderes telepáticos, with the lights, with the music, Abel Caballero apróbal. Sí, Abel Caballero apróbal total. Temos moitas luces, en Ribeira tamén temos moitas luces. Un gorro di 2 rei, dio o Juan, que é un gorro contra o 5G. Sí. Ten cuidado, non vai a chocar cos microchips das vacinas, Xa mo dixo Roxe, ti verás. A ver se non temos desgusto. Jolín, pois moitísimas grazas por te pasar, Pilar. Home, grazas a vos. Non te robamos moito máis tempo que teño que facer. Home, sobre todo porque vou notar no recibo, non? Vou ver, este pico era aí esa visita que fixen a Lobeira. Sí, pon aquí Manel de Bardao, escollede un extintor que a profa está queimándose. Estás maravillosa, profa, de verdad. Quero dicir, para ser improvisado, escoita, para ser improvisada esta entrada, moi guai, Estaba eu escoitando a Lupe e decía, e agora como fago eu? Digo, nada, non sei como reducir o nivel de luz, nada, un chapa de pintura polo baixo. Digo, gustouche a panxoliña de Lupe? Gustou, non che digo cando a veo a correr, pero escoitando. E xa Eva, ti biche, xa Eva metendo. E que hai máis galego aí, que moitos galegos que se fan, e que non perde oportunidade. No, pero eso xa o dixo, eso xa o dixo Quique Peón. Quique Peón dixo que había moitos galegos, non galego falantes, que tiñan moita máis prosode, moita máis entoación galega que moitos galego falantes. Claro, había que poñelo no contexto daquela conversa, pero viña falando das cantigas que se cantan en castelán, e cando falou co Quique Peón. E este é o caso, porque eu digo esa fonética cando di virgen, que é unha geada aspirada, porque non di virgen, di virgen. Sí, no, pero que fai a geada de Coristanco, da zona de Bergantiños, porque non é Bergantiños, é Bergantiños. É aspirada cara dentro. Eso explicouno moi ben. Digo, esa geada explicouna moi ben a Mancebo no LG por 15, na charla que deu no LG por 15, explica moi ben esa geada, que lle berrou a mai por perdela. E recuperouna. Bueno, imoslle dar paso entón a outro visitante, a outra... Dime. Un anaquiño, recordade, o galego o mellor agasallo. Agallade produtos galegos e a poder ser en galego tamén. Que hai moito onde gastar, hai moita creación. Temos aquí xentiña como Iria xa polo Twitch, que fai unhas cousas maravillosas. Cando chega o momento de gastar, hai xa que acordar da casa. Sí. Acordade polo galego. E en mercados de proximidade. En mercados de proximidade. E, bueno, felicitar aquí a Raíña das Masas. Eva, moita masa e moito calcetín para este Nadal. Ai, Dios. Moito calcetín. Non dixas iso que non temos... Escoita, profa, non temos patiño en Twitch hasta despois de Nadal. Como vai ser iso? Moito calcetín. Mi madre querida. Vais acabar as existencias de calcetíns. Moitas grazas por te pasar. Unha aperta moi forte. Chao. Chao. Bueno, Eva, temos tamén por aquí, que pedía tamén aquí facernos unha visita, a Sandra. Entón, ímola pasar directo. Sandra! Moi boa. Que pasa? Que tal?
Benvida ao especial de Nadal da Lobeira Today. Naceu Que bonito o algo forro. aí, non sei quen sería. Sí, Ven os de cornos vaca, aí. ven de vaca finlandesa do norte. Por favor, que bonita. Mu. Que pasa? Vin a profa de moi envexa. Dixen, eu tamén quero. Home, claro. Ensinar os Bueno, meus pues- cornos. Pois idevos animando, os que queirades pasar, idevos animando. Imos aproveitar, agora que está Sandra aquí, imos poñer a outra parte, no? A outra parte de Juan Arranca. dos do Rei, a outra parte de que nos mandou, vale? Veña. Vou lanzar, Pois xa entón, comentamos mentras... ca Sandra. Claro, xa comentamos coa Sandra. Entón, Veña. Eu tamén son música, por certo. cal tocas? Que tocas ti? O saxo tenor. Que dis? Eu toco a guitarra e o tambor. Eu Bueno, toco pero o carallo. É que de verdad. O aquí está. carallo, eu a gaita, Bueno. cando me deixo. Lanzo, vale? Veña. Bueno, aquí desde Bruxelas, a miña compañera María Sabarés, fantástica, desde Londres, enviamos tanto o Fran como a Lobeira Today 5 trillóns de apertas que ben as merece, porque o tipo non para, non ten paría, non sei como un día non topa ou colle unha anemia ou algo, porque está aí en multiplataforma, só lle falta o TikTok, eu levo tempo intentando convencelo de que se meta o TikTok, pero non hai maneira. Así que moitas apertas, piquiños, cariños, e a ver cando nos vemos para comer un poquichiño de churrasco, no meu caso, porque non son gran fan, pero bueno, si quere churrasco, pois ou froita. churrasco todo o que queira. Bueno, o meu Come de churrasco, froita. eu tampouco son fan, pero sempre entra ben, Así, se vas a un sitio bo, entra ben. Así que eu súmeme a ese churrasco e aos saúdos desde Londres, como dicía Juan, e xa que ven o Nadal, pois felicitar o Nadal a Fran, a Lobeira, a todo o universo da Lobeira Today, nada, que pasedes boas festas, e andade abrigadiños, que parece que vai haber bastante frío este Nadal. E ca máscara. Ca máscara, sí, sí. Vacinarse. Hombre, sempre que se poida, a vacinarse. Bueno, bicos e apertas, chao. Chao. Moitísimas grazas a María e a Juan do podcast Fora de Mapa por ter enviado esta felicitación, esta parabenización de natalicia, vale? E a min mólame moito estas cousas. Non sei a vos como se vos dá. Estamos, por certo, estamos aquí o completo de plantilla de Alobeira en Twitch. Eu viña a O que pedir ven o sendo Arnaldo. o chefiño, Galloso e Super Piñeiro. Sandra tocouche ser o Super Piñeiro, que tamén é de Ourense, claro. Eu non son de Ourense. Bueno, pero é da hai que zona ser- sur, é da zona sur, xa está, deixámoslo así. Os Todo miños, sur, sí. Escoita, os meus fallos de xeografía son meus e punto. Poño Ourense donde quero. Se eu digo que eres de Ourense. Total, Vigo está cheo de ourensas. Bueno, eu penso que sí, no? Ao final Vigo será a praia de Ourense, non? Totalmente. Se hai ourensáns que queren ir á praia, claro. Día hai dos do Rei que se hubo cea. Bueno, No, non houbo cea de empresa de Nadal, no. eu non quería dicir. No, porque non están as cousas para xogala, No. Non. Ademais, tuvemos que reinvertir no negocio todo o que ganamos. Todo Sí, porque todo o pouco que despois ven ganamos. Facenda e ármanos un Cristo. E nós non queremos marchar para Andorra, entendes? Temos que facer cousas. Bueno, se hai que marchar, marchas, non, tampouco. Sí, Eu sí, son sí. máis de Portugal, pero non sei como vai aí a cousa de Facenda. Bueno, Sandra, podemos adiantar algo aí xa ou aínda non? Veña, non sei. Damoslle un pouquiño. Crea hype. Veña, dádelle que É estamos que o mesmo- no Nadal e hai que darlle, veña. É que o mesmo ampliamos os programas da Lobeira Today, como non tiña abondo, como non había abondo, Como eran Home. poucos, pariu. o mesmo ampliamos un pouquiño aquí o tema da Lobeira, claro, pero é que agora non sei onde puxen. No, é que non. Este xefe está mil cousas, non atopa nada. Non podemos porque non teño. Só teño Ahora calcetís. contádeo.
Só ten calcetins. Non. Ahora non deixe de la xente así, ahora contade. No, resulta que eu consciente de que hai cousa dende hai un ano máis ou menos, que, bueno, hai máis, dende hai 2-3 anos que me deixei, despois ao principio coa excusa da miña operación de xeonllo e despois fun estirando esa excusa ata que se solapou con outra excusa, que pisou outra excusa e que tal. E ao final que non me quixen e coideime moi mal e collín peso. Voltei coller todo o peso que perdera antes de ir para os Países Baixos. Entón, aproveitando que tiña en plantilla a unha dietista, díxenlle, Sandra, que che parece? Díxenlle eu, Sandra, que che parece si en xaneiro me poño a dieta? E xa me dixo, no, por qué? Sandra, por que non me teño que poñer a dieta? Por 1000 razóns que imos contar a partir de xaneiro. Exacto, aí está, ese é o hype. Entón, eu dixenlle, quero me poñer a dieta, e dixome, no, porque non te podes poñer a dieta, non se pode un poñer a dieta. Entón, imos comezar un programa caralludo despois do Nadal, moi ben tirado, porque a quen se lle ocorre empezar unha dieta antes de Nadal? A Fran, nada máis. A ver, claro, dieta entón, nunca, pero cambio de hábitos antes do Nadal é o mellor antes do Nadal é unha inmolación. Eu penso que é unha inmolación antes do Nadal. Ao contrario, é o mellor momento. Sí, empezaremos xa, entón. Non, que vou pillar vacacións, que me fan falta. No, o caso é que imos sacar un novo programa a partir de xaneiro, aínda non sabemos nin con que cadencia, nin se vai ser mensual, nin se vai ser quincenal, nin se vai ser semanal, diario non, por Deus, que se vai chamar o tema. Que se vai chamar Dietista Lobeirista. E ata aí podo ler. Mira que pensamos mogollón. Somos os reis do naming. Pero mira, como Eva sabe de pilates, igual tamén podes sair en algún programa aí dándonos consellos posturais, sí. E para fortalecer determinados grupos musculares. Ai, me cago en diolas. No, se ao final, espérate ti, que o de Lobeira SL non vai quedar solamente de coña isto. Entón, vámoslo petar. Ou ímolo petar ou petamos. Pero o caso é que po ano que ven, despois do Nadal, aínda que aquí a nosa dietista de cabeceira di que é un bon momento o Nadal para comezar a cambiar de hábitos, de feito algo xa fixen. Tampouco vou enganar. E que bo da miña profesión é que cando xa sabes que vas ir, xa empezas a cambiar hábitos. Claro. Porque xa tes presente. É que algo xa fixen, non moito, pero algo xa fixen. E agora en Nadal vou aproveitar para salir máis a andar coas cadelochas, facer algo máis de exercicio, etc. Que xa o fago, eu xa vou a pé ao traballo. Pero bueno, o caso, iso, que ven ese programa coa Sandra que me fai, en serio, que me fai moitísima ilusión facer este programa, porque xa viña de atrás, verdade? Pero digo, xa viña de atrás, xa faláramos hai canto, Sandra? Hai 2 anos, case. Eu creo que máis, porque foi antes da pandemia. Sí. Foi cando claro, sí, eu empecé a ser dietista, ou seja, que foi fai 4 anos. Pois xa faláramos daquela, xa lle enviara uns vídeos que gravara eu para que mos analizara e me mandara as correccións. Cousa que me mandou. O que pasa é que non foi a ningunha parte, como moitas das cousas que emprendo. Pero o tema é que estaba con esa espiniña aí de facer ese rollo de darlle unha volta a todo, non? E aí atrás, pois nestas reunións de empresa que facemos, pois de empresa, como sona iso. Pois iso, pregúntanos aquí. Sí, que di aí tuiteiro, comer pouco non, comer o suficiente. Comer de cuclillas, dice. De cuclillas, bueno. Se eres capaz. O saber vivir do Galitwitcher, di aquí o dos Galitwitcher. É que se trabucou todo. Fixo Galitwitcher,
Quedouche moi ben desde rei. Dime aquí, ves, Moisés Pombo colleu a historia. Sempre andas dicindo para o ano que ven. Sí, É o típico sí, da é certo. cultura da dieta. O ano que ven, el lunes empiezo la dieta. E preguntábanos que hábitos hai que coller. Pois estate atento, stay tuned, como din os americanos. Stay tuned. Next No se year, vaya todavía. January. Na Lobeira Today. Moi boas, aquí. Vivan os sombreiros, dinos aquí a corte do director. Pois nada, Sandriña, moitísimas grazas por te pasar. Xa vimos ao Juan que nos deu os parabéns, nos felicitou o Nadal e xa dixo que non sabía como non toupaba. A veces toupo. De feito, logo contarei unha cousa, o mellor. O dito, queres quedar? Queres quedar con nós? Eu ofrezo aquí. Queres quedar? Eu estou en pijama, Escoita, ti cando te queiras ir, dis adeus e marchas. Entón, imos seguir. Procrastinar é maravilloso, di a profa. A profa non vai dar acabado eso, vai dar as 4 da mañá. A entón, imos seguir. Vai ser fan do programa de Saneiro. A profa é fan da Lobeira Today, en xeral, de todo o que fai a Lobeira Today. Entón, imos ver a seguinte felicitación que temos, que a min fíxome moita ilusión tamén. Imos aí, imos encher isto con algo, porque... Pois cántalle ti, xefiño, xa vai. panxoliña. Xa vai. No, despois poremos algunha, que teño algunha por aquí. Hai que cantar, ui. No, non hai que cantar. Adeus, Sandra, hasta logo. Ai, o de Barbados. Que pasa, lobeiristas? Aquí estamos a equipa do Ministerio do Cinema Freak dende a Cidade das Luces. A 2022 pedimoslle que esta comunidade youtubeira siga medrando para cada vez ser máis fortes na nosa lingua. E nada, unha aperta enorme a Fran, felices friki festas e longa vida ao novo cinismo. Como me gustou isto do novo cinismo. Encanta. Sí. Longa vida ao novo cinismo. É maravillosa esa felicitación. Gustoume moitísimo. Bueno, que ides facer este Nadal? Comer turrón. Turrón de que? Come froita. Turrón de froita? Sí, froita. De onde sacache esa foto enfermiza, por favor, de pizza con kiwi? A quen se lle ocurreu semellante porcallada botarlle kiwi a unha pizza? Saquei nada Deb Twitter, Gali Twitter desa. Do Deep Gali Twitter. Do Deep Gali Twitter, que últimamente ten un movimento. Di aquí tuiteiro que comer turrón implica comer cordeiro. Non son moito de cordeiro. A mí non me gusta, A min iso de lamar el mero e de la tierra el cordero, eu nin unha paciente outra, díxome que ela ia comer bacallao con coliflor, con Portugal, e mira, boa acción. Dicide por aí que ides comer. A ver, que en Galicia cómese o bacallao con coliflor. Bueno, Dios, perdona a miña sogra, se ten perdón, que lle perdone, sempre o facía. Hai moitas casas onde se fai en Galiza, sí, hai moitas zonas onde é tradición. Non sabía que aquí tamén. O que pasa é que despois, cando veu a riqueza, a xente botouse ao marisco e adiós á tradición. Ves? O marisco, que era algo que se lle botaba as jaliñas, que ninguén comía, e agora é como de alto standing. Pero digo unha cousa, na miña casa nunca foi tradición o bacallao con coliflor, de Nadal. Porque se comía bacallao con coliflor, Dios, que ben me quedan estas lentes. Sí, estas guapísimas. Digo, é de sogras, profe, debe ser de sogras, non sei, debe ser de sogras. Non sei. Como non teño sogras. Porque a min, na casa de miña sogra levase moito o bacalao con coliflor. Sen embargo, na casa de miña mai,
faise a diario, é dicir, faise un día de diario normal e corrente, o bacalao con coliflor, o bacallau con coliflor. Entón, claro, non o comemos en Nadal, porque en Nadal comese algo que non comes de diario. Entón, pois comese uns langostinos ou o mellor... Aí falaches, en Nadal comese algo que non se come de diario. O turrón non se pode comer dende outubro, chicos. Claro. O turrón que xa o poñen á venda acabado agosto, empezando setembro, xa poñen o turrón aí á venda, non se pode comer en agosto. A ver, espera, que... Dios, non, en agosto tens que comer o que te quedou do Nadal pasado. Que fago eu moito, comelo no verán. Os polvoróns, que xa, mira esa data, dis, Dios, isto de cando é? 2019. Tamén fai o... Que é o que fai a sogra da profa? Tamén o bacallau con coliflor? Ai, Dios. É que se fai en moitos sitios en Galicia, así que se fai. Espera, que me pica detrás do árbol. Non sabía iso que di a corte do director, que Zorza... Pícame detrás do árbol. Rascaba así. Rascaba así por riba e claro, non rascaba. A min pícame o nariz. Pícache o nariz. Era un poquinho enrojecido, Por metelo onde non deo. Cala, que non estás na mazá. Fala ben. Ai, perdón. Di aquí a corte do director, viva o novo cinismo. Viva o novo cinismo galego. Sí. Xa me explicaredes que iso que non lo pido. Eso, calquera día chamamos a Paco. De cine, cinismo. Sigos fai pouco. Gústame moito, mira que eu son friki, non o coñecía. No, pois mola moito a canle. Sí, agora xo sigo no Telegram. E po ano eu farei por ir ao festival, porque o festival dis que está moi ben. Zorza máis turrón. Eu tive un coñecido que tomaba bocatas de nocilla con sardiñas. Ollo, zorzada de verdade, que zorzada de verdade, para que non saiba o que é, a zorzada de verdade é o que se fai o picadillo dos chourizos. Esa é a zorza de verdade. Non é raxo con pimentón. Bueno, dice pemento moído. Non se di pimentón. Pero bueno, vou vos poñer outra. Mentras lle pregunto... O Pablo está petando... Sí, antes o vin e dixen, hostia, 500... Sí, porque houve unha modificación da modificación. Onte o Pablo rematou un directo falando da modificación esta que fixo a Consellería, e cando o acabou, xusto lle chegou unha notificación de que había unha modificación da que ele acababa de falar, e daquela hoxe tiña que facer outro directo. Despediuse hasta o ano que ven, onte, pero xa volviu hoxe, porque claro... Pois esa raíz vai estar disputada, esa raíz o que apañe esa raíz o quito, Bueno, vou decir o que comemos na miña casa, que estabades falando de comer. Na miña casa tamén son dos de así uns langostinos e estas cousas, e ameixas e así, porque tamén foron dos que renunciaron á pobreza para botarse ao marisco. A mí non me gusta moito o marisco, que os saibades. Eu prefiero comer un anaco de carne. Ou, sabes, unha cousa así que me encha. Eso é o que imos comer. Turrón pouco. É así. Porque a min o turrón justamente máis deixalo para despois. Polvoróns non, que me atrajoume toda. Non. Dicía aquí antes, bueno, decía moita xente, moitas cousas, pero dicía a Pilar decía nocilla con sardiñas, eso eu non sei. Sí, un coñecido tomaba esas mesturas raras. Nocilla con chorizo, isto sí que eu teño comido eu de pequena e era moi habitual nos nenos dali da volta. A mí dábame mantequilla con azúcar en bocadillo. Di aquí di Grubi que a zorza de verdade é a que tomaban en Viven. Non sei se vistes esa peli, pero sí. Esa foi boa, sí. Esa foi boa. Está informando da mesa de hoxe. Non che digo.
Mi má acabará por marchar para Andorra grazas a falar das oposicións. Fai ben. Se non o fai a Consellería, alguén ten o que facer. E aí Pablo fai un traballazo. Un traballo Porque social. para facer esos vídeos e para facer esos directos hai que ler moita metralla, que sabemos todos que os DOGA e os boletís oficiais provinciais e toda esta merda veñen redactados como o cu, Hai que entendelos, que manda collóns. Claro. E logo dá lugar a interpretacións. Mira, a profa dixo aquí, cando lle vedes os cadros de fondo a Eva non vos dá moitísimas ganas de ir a mangarlle un. Bueno, pois eu ando pensando pensamentos de dedicarme un pouco máis a pintar po ano que ven, porque morro a miñoca, profa, morro a miñoca. Ao mellor non son uns cadros de grande calidade en canto ao material, si a técnica é eso, porque eu teño que dicilo, eu pinto ben, sei pintar. Quero dicir, sei pintar porque aprendín, carallo, e logo. Ao mellor po ano que ven, pois, bueno, xa verei, po ano que ven e non ven, pero hei de facer algo con isto, e senón ao mellor na Lobeira un día sorteamos un. Claro, a mí pintar o indio dáseme moi ben tamén, mira. E a mí pintar a mona. No, pero ao mellor fago un cadro para que sorteemos na Lobeira aquí entre a nosa xente, así de... Anda, porque mira, sí, pois outra novidade. Outra novidade. Vos propósitos para ano que ven, vos propósitos para a nosa xente da Lobeira. Sí. Vou ir anotando, porque... Pero que vai ser, un desnudo? Un peugo, un calcetín. Bueno, levo semanas pensando neso, porque estou pintando algunha cousa, e levo pensando, e digo, podíamos aí sortear un, porque eu estou pensando, veña, que hoxe estamos de confesións, estou pensando moi salirme do sistema, poñerme a pintar e ir vender pola rúa porque se gana máis que traballando. Quero salir do sistema, quero abandonar todo, levo 4 anos, rema que rema, e isto non me leva a ningún sitio, eu quero parar de remar e... que me leve... Mira que di aquí a corte de director que di posar por Skype. Claro, se pinta un espido que alguén pose por Skype, pero pode ser a corte do director, que xa se di que vai ser voluntario. Bueno, vamos estar aí. Habemos de sortear un cadro. Francés? Bueno, vou vos poñer, falando que ahora que está falando aquí a corte do director, vou vos poñer outra felicitación que me chegou. Esta sí que foi de última hora, Dende a corte do director desexamos unhas felices festas a todos os espectadores da Patiño en Twitch e da Lobeira Today. E bueno, tamén aos seus presentadores ou actores, ou como carallo lle queirades chamar. Os actores, disque. Arriba grazas, os Paco. gorros. Moitas grazas, Paco. Ademais, co gorro de intelectual, que ese non é un gorro calquera, ese é o gorro de poñerse serio. E é un borsalino, chámase. Sí, pois el ten o borsalino para poñerse, verdad, para temas serios, que non lo diga por aquí polo tema. Non coñecemos a ningún Paco. Que Paco? Quen é este? Paco. Dinos aquí a profa, a ver, que me está fallando aquí o tema. Cantos centos de chapeus tes? Pois eu a ver, a corte do director coñézolle dous, que saíra con 2 ou 3, non caio agora. Nunca suficientes, dinos. Co seu Lenin chapeu. Sí, co gorro ruso. Sí, é co que máis mirad unha cousa, cal é a vosa panxoliña favorita? Eu aprendín no cole... Tío. He de pensar. Aprendín a deste Fidelis, pero que está en latín. É o único que sei en latín, pero panxolín... A deste Fidelis. Adeste Fidelis, leti triunfante, venite, in Belén. Mira, pois aí temos a Sandra que nos veo a cantar unha panxoliña ao final, velo? Ao final deixouse levar, E aí está. E a túa Eva?
A miña é un canto de reis. A min o que máis me gusta do mundo mundial destas datas é o canto de reis de Neda. Pois Neda, ese é o teu xetiño. Témolo preparado. Témolo preparado. Témolo preparado con letra e todo, para que cante a xente. Moitísimo. Entonces, canto de reis, a ver onde o teño. Dalle. A min encántame esa panxoliña. É unha panxoliña e un canto de reis, porque fala dos reis. Veña, pois ímolo lanzar. Son moi fan, podo escoitala en bucle. Esta canción canta a Cempés, que é un grupo ferrolán, vale? En Ferrolán. É larga, Podela cortar de teles, Que vos Más lindo que o sol nacente de abismo las mañanciñas. Más lindo que o sol nacente de abismo las mañanciñas. Los tres reyes magos van para Belén, quitaron los trocos para correrme. Lupe da cabeira, bailes o café, esperanza de Macario, peneira de pé. Los tres reyes magos van para Belén, quitaron los trocos para correrme. Lupe da cabeira, bailes o café, esperanza de Macario, peneira de pé.
A ti se la bella ten un matiné, todo neda sabe de qué colores. A ti se la bella ten un matiné, todo neda sabe de qué colores. Porque Reyes Magos van para Belén, quitaron los tocos para correr bien. Lupe de Cabeira fai de son café, Esperanza de Macario, Peneira de pé. Porque Reyes Magos van para Belén, quitaron los tocos para correr bien. Lupe de Cabeira fai de son café, Esperanza de Macario, Peneira de pé. Bueno, que vos pareceu? Unha chulada, Eso. Está moi ben. Opinade, a min ten, encántame. Esta panxoliña encántame. ten a parte así máis movida, a parte así máis operística. Está moi ben. Más operística. Operística. E a final, super ben. Vou vos poñer a que me mola a min, vale? Veña, veña. Entón, vou compartir pantalla e agora comparto unha pestaña e agora comparto isto e deixademe un momento. E aí vai. Reggaetón. No. Encántame. Oh, ya. É un artista. ¿Qué es? ¿Qué es? Hay luces de color. ¿Qué es? Parece de algodón. ¿Qué es? No creo lo que veo. Estoy soñando, no lo sé. ¿Qué injusto es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Hay algo que va mal? ¿Qué es? ¿Quién canta sin parar? ¿Qué es? Las calles están llenas de chavales. Todos ríen sin cesar. Es que estoy loco. Debe ser felicidad. ¿Qué es? Los niños tiran nieve en vez de calaveras y juegan tan felices y no hay muerte en las aceras. Escarchan las ventanas, difícil de creer, y siento en mis huesos el calor de mi interior. Ahí va, ¿qué es? El muérdago colgó, ¿no ves? Se besan como no. Mirad, familias reunidas cuentan cuentos mientras comen el turrón. ¡Qué horror! ¿Qué es? Sí, un árbol puedo ver. ¿Por qué tanta decoración? Ahí va, son luces de colores, hay adornos relucientes y cositas muy brillantes y parece divertido. ¡Sí, señor! Es diversión, pudiera ser lo que soñé. ¿Qué es? ¿Qué es? Por fin, es hora de dormir. A ver, no hay nada por aquí, ni un fantasma ni una bruja que asuste a los niños en sus sueños. Son tan dulces, tan felices. Ah, ¿qué es? Fantasmas, pesadillas y brujas, ¿dónde están? No encuentro lo que busco, solo hay felicidad. No hay gritos en el aire, solo un coro celestial. Y todo huele a dulce, a golosina y a pastel. Amor, calor, hay a mi alrededor. Y yo estoy mucho mejor. Jamás podría imaginar tanta felicidad. Me gusta, quiero más y quiero más y más y más. Conoceré al fin qué es. Quiero saber y conocer el sentimiento que encontré. ¡Oh! ¿Qué es? ¿Ciudad de la Navidad? A min encanta. Canto xente nova. Hola, hola.
A min agora que teño o Micho aquí... Hola, moi boas, acordoume a benvidas, benvidos. Dios mío, vou mirar aquí porque me parece que Pablo mandou a toda a xente pa aquí. Me parece, Pois non Pablo Mercedes, acaba de non facer unha Mercedes. raid Non con Mercedes, 299 persoas ao Patiño en Twitch, que estamos falando de panxoliñas. Xa falamos dunhas poucas en galego, agora ben, se vexo seguimentos novos, se vexo suscripcións novas, poderemos volver a poñer a de Lupe, poderemos volver a poñer a de Lupe Branco, ou poderemos volver a poñer a das Felpete, poderemos volver a poñer. Benvidas, Pero non Mercedes, benvida a toda a quería xente. dicirvos Dime. que eu vou da palpador, non é que sexa así, normalmente non son sin boina, pero... Non, Ou de pintamonas. Eu son así normalmente. Vou sempre Sí, con ela, por cornos. exemplo, pois vai por Vigo, ela vai así, é moi coñecida Vou así. por... É por ir o así. normal. Sí. Dicía eu Bueno, que agora que teño un Micho aquí, estábame acordando a panxoliña de Tino Vaz, que di os gatiños buscaban unha estrela. Aquí me está acordando, pero me está clavando as uñas espétamas as Aí está amasando. De que aí. vai esta canle? Pregunta aí RG Mareque. Pois esta canle de que va? Esta canle ten, podemos que vai? explicar Pablo, de feito ten explicado Pablo nos seus directos, me parece, pero sí, esta canle vai de que fai conversas unha a semana, a última deste ano témola mañá e continuaremos o ano que ven con elas. Esa é unha das cousas que fai esta canle, a Lobeira Today. Outra cousa é este programa que se chama Patiño en Twitch, no que dous non filólogos falamos de lingua en diferentes aspectos da sociedade, a nosa percepción desa lingua, da lingua galega, obviamente, que somos Eva, esta que está, a ver, que teño un modo espello, esta que está aquí ao meu lado. A señora de boina con Micho ao lombo. A señora afrancesada, con gato ao lombo, e eu Unha falamos de palpadora. lingua, e despois, o martes que non falamos esta muller máis eu de lingua, estas dúas mulleres que teño aquí comigo, Sandra, dietista realista, e Eva Patiño, falan de sexualidade con máis de 40 anos, sendo mulleres de máis de 40, vale, falan de sexualidade na mazá de Eva. Ai, che, es que igual sí. Bueno, decide o vos, porque ese eu solamente produzo ese. Na mazá da Eva somos expertas en sexo con calcetines. Di que sei aí. O mellor sexo do mundo. E con calcetines. Vos que opinades? Verdad que sí? Teredes próximamente, por certo, que este foi un acordo que chegamos hai pouco, teredes próximamente os programas de aquí de Twitch da Mazá de Eva subidos ao YouTube da Lobeira Today. Vale? Por suposto, Rebeca de Viturro. Con calcetís de Nadal agora mesmo. Claro, por suposto. Claro. O agarre natalicio. Somos super fashion, estamos aí vendo as tendencias todos os días. E agora mesmo teñen que ser calcetís natalicios. Dicíanos aquí a profa que con toda a dor do mundo... A mí dame rabia, xefiño. Dime. A mí dame rabia que expliques así que é a Lobeira Today, que o expliques así. A Lobeira Today é a canle de Twitch en galego que máis diversifica. Porque ten as conversas e ten programas, e vai ter un programa novo, como a TVG. Un programa imos ter un programa novo, imos ter un programa despois de Nadal, que xa falamos antes sobre el. O que pasa que esta xente chega nos tarde. Aquí, non sei se o Pablo está por aquí, que nos explique, pero explica yo ben. Era TVG do Twitch. O xefiño é Fran, eu son Galloso, e a de baixo é Super Piñeiro. Cadrou así. Por orden de chegada, sí. Javier Feijó, sí, calcetís con jopa de baixo. A mí fai gracia este, como a TVG, pero sen Feijó. Sen Feijó é moitas máis cousas que fai mal a TVG, sí. No, como a TVG, pero ben feito, ben, con nós, que estamos moi ben. A ver, esta xente aquí que fala dos calcetins ten que vir a Mazá de Eva. Claro, eso é para o ano xa. A Mazá de Eva, a seguinte Mazá de Eva é para o ano. Moi interesante todo iso. A ver, vou facer, para os que quedades por aquí, que vese que vos interesa seguirnos aquí vendo e tal, vou vos contar, mañá teremos unha conversa
con Luis Penín, que diredes vos, quen é Luis Penín? Pois Luis Penín é un montañeiro que foi 3 veces galardoado co Piolet de Ouro por facer novas aperturas ou novas vías de ascenso, sobre todo en xeo. A súa especialidade son as vías en xeo, é dicir, esvaradizas totalmente. Pois imos ter aí ao Luis Penín, que é lugués, pero traballa en Granada, creo. Traballa en Granada en Protección Civil. Pero ele é de Lugo. E moi orgulloso de ser de Lugo. Aquí ven xente moi importante. Outro día estuvo tamén un pintor. E despois imos facer un parón de Nadal, dende mañá, ata o día 11, que teremos un novo patiño en Twitch, que será o primeiro do ano, e será con Noemí García, que virános a falar a Eva Masamín de neoloxismos. Falaremos de novas palabras como Twitch, que non sei se sabedes, pero Twitch está proposta a palabra do ano no portal das palabras. Unha das propostas é Twitch. Entón, aí queda iso. Vale? Moitas grazas, Daniel. Moitas grazas pola felicitación. E que máis? Despois teremos o día 12, tenemos a María Yáñez nunha das conversas da Lobeira, a xornalista María Yáñez, que é parte da organización do Carballo Interplay, a parte de ser tamén a xefa, por dicirlo de alguma maneira, de 20 na praza. Vale? E logo teremos a Mazá de Eva o día 18. Teremos a Xacobo de Toro o día 19 de xaneiro, teremos a Isabel Risco o día 26 de xaneiro, teremos a miña mai e a meu pai o día 2 de febreiro, porque é o día que eu nacín. Entón, que mellor que ter a miña mai e o meu pai para falar con eles. Teremos a xente de Galicia Friki Film Festival, terémola tamén por aquí o 9 de febreiro. Teremos a Madia Levo o día 16 de febreiro. Teremos a Alberto Montes, o humorista e actor, tamén 50% do podcast Bueno Carallo Bueno, que eles se din o mellor puto podcast do mundo en galego. Habría que velo. Aí lanzándolle bif. Teremos e aquí a Rebeca de Viturro que deixes a xenda por algún lado para que ela vexa. Ten que organizar a vida para ver todo o que faz, xefiño, porque é mucho. E mira, escoita, que te interrumpo. Di aquí dos do Rei. Dime. Que se non vai haber máis invitados na Mazá dos do Rei, tes que vir ti. Porque igual ti estás invitamos a un facendo rei, malas a un cousas rei, no claro, sexo. claro. Porque eu quedeime cos teus comentarios. Temos que explicarche como se fai. O que non se fai. Espera, porque coa mesma temos que cambiar aquí o tema. Espera. Cambiamos. Ai, o fondo da Mazá. Cuidado, a ver. Espera, Eva, pídete o socorro, niño. Espera. Sí. No, este non podemos... Na Mazá da Eva tivemos un directo cunha actriz, a Débora, que eu non lle sei pronunciar o apelido, perdona, Débora. Foi moi bo. Pero dos do Rei, deberíamos invitar a realeza. É moi fiel a Lobeira, xa nos deixou claro. Temos rombos, non? Podo dicilo? Non, bueno. Xa non é horario infantil. Dos do Rei. Se lambe conas, colle contraturas. O outro día, que cortando o rollo co de cambiar as habas. Dos do Rei, tes que vir á Mazá. Para que nós te expliquemos. Hai cousas que estás facendo mal. Que se esfola a lingua, pero que estarás facendo? Tens que vir. Dos do Rei ten que vir de convidado a Lobeira, porque este home vai se lesionar, vai pasar algo. Dos do Rei, nós queremos che ben, non queremos que te lastimes. Queremos que podas con seguridade, cos calcetins, para non resbalar, pero tampouco non che pase nada máis. Se acaso para o ano poderíamos, non sei como vedes, pero poderíamos mesmo pedir un patrocinio a alguén que faga calcetíns en galego, vale? Ou que faga calcetíns en Galicia, vale? E que os venda en galego a poder ser. Vale, e podemos lle pedir un patrocinio para regalarlle uns calcetinciños con topiños destes antideslizantes a dos do Rei, para mellorar a tracción. Igual deberíamos. Non sei como vedes. Igual deberíamos. Eu penso que sí, fai falta eso. Rebeca de Viturro, deberías vir a Mazá de Eva a vernos tamén, de falar destes temas que super interesantes.
Sí, sí. Bueno, vou facer unha ronda aquí de agradecementos, vale? A Miro el Muro, a Eñeduana Cadía, a Será 2022, a Opo Kurt, a San Granger, a Carliños Güey, a Mary VR, a Rebeca de Viturro, a Tacaces, a Drenous, a Iblanco Ramos, a Martín FP90, a Iria PV, a PGILCER, a IDS Ana, a Isa Belao e a Georgina 171. Milleiros de grazas, porque xa sodes lobeiristas, fixestesnos moi felices neste especial de Nadal. Joa, isto é un recorazo, pero un recorazo. Eu non vin nunca subir de 100 o contador de persoas en directo, nunca xamais. Jo, que ben, que ilusión. Bueno, non lle cadrou porque eles tampouco non sabían, Xeciño, eles non sabían que había esta super canle aquí. Claro, bueno, a ver, eu entendo que quen está preparando oposicións vai a ver a Pablo, porque Pablo fai un traballo da hostia co tema das oposicións. Sí, no, entendo que o vexan a él. Nós xa poñemos todo despois en diferido. O único que perden é a maxia do momento de poder comentar a frescura. Chat, pero bueno, claro. o peixe podese comer congelado tamén. Tamén, claro. E hai peixe de calidade congelado tamén. Sí, nutricionalmente case o mesmo. Pois nós perdemos frescura, pero estamos aí está, porque para que non coñeza a Sandra é dietista realista en Twitter, vale? E con Sandra imos comezar un novo proxecto para o ano que se vai chamar Dietista Lobeirista, e na que eu voume someter aos seus consellos de alimentación e a uns cambios de hábitos, e vos podedes ir vendo si surten efecto ou non surten efecto, que xa vos digo que van surtir efecto porque sí, porque teñen que surtilo. Porque é moi boa dietista, que non che fai dieta, e axúdache a coidarte e a comer mellor. Eu estaba pensando, Xeciño, que esta xente que entrou aquí e te viu con esas gafas e esa cama aí detrás. Antimorbo total. Porque é moita estampa de Nuestra Señora. É un estampote. A historia é, se entras nesa habitación, ligas cun tipo e ten esa habitación, que faz? Mirar as luces. Mirar as luces e dicir, ups, hai que me chaman, ai, espérate, esa veño agora. Veño agora, que... todo. Típico truco. Oes, mira, vos que sodes, dicide tamén no chat, contestade no chat estas preguntas tamén. Vos que sodes máis, do apalpador ou de Reis? Unha preguntiña así que tiña eu. Ou de Papá Noel. Eu de Reis. Eu dos do Rei. Dos do Rei. Dos do Rei. Dos do Rei, que me vas traer? Di aquí Georgina que é máis de Reis, Ana. María de Reis. Eu recoñezo que o apalpador... O apalpador dá medo. Dame algo de medo. Vai por aí apalpando barrigas, a veces están cheas ou non. Eu como polo interés quero Andrés, eu son máis de apalpador porque ven antes. Nada máis. Non hai outra razón. Por que elegir? De verdad, que pouca paciencia tedes. Claro. Mira, preguntaba por aquí Ana BMG que como se chama a canle da que falades, que non a atopa. De que canle? No, de que canle falamos? Da mazá de Eva, é esta canle. É todo aquí. A mazá de Eva é esta canle, o que pasa que o que cambia é isto. En vez de ver o que estás vendo agora, que é o patiño en Twitch, pois verías a mazá de Eva, que é este programa que estás vendo aquí. Vale? Claro. E a facemos dentro desta canle. Claro. E a outra das dietas verías isto, máis ou menos así. As dietas non. Non vamos facer dieta, Eva. Non vamos facer dieta. No. Porque as dietas non se fan. Porque as dietas non se fan e vainos explicar a Sandra,
Claro, vai nos explicar a dietista realista por que non é ben dicir vamos a facer dieta. Vai nos explicar. Quería dicirlle a Ana que por eso vos decimos que esta canle é unha pasada, porque é a canle en galego que está aquí o xefiño, aí con todo eso que decora a cama e todo, pero fai todo ese traballo cando... No, mira, ademais, como a Nadal agora vou dicir. O outro día dixeno en... Fala, canta claro. No, outro día en Twitter preguntaba. Canta claro. Vou cantar, claro. Ainda me ia emocionar, me cago en día la jato. Baixa, que este é un momento clave, estás aí tocando o collón. Momento clave. Sí, outro día en Twitter preguntaban se tiveses que elixir un único tuiteiro para darlle as gracias este ano, eu tiveno claro. Eu a Fran da Lobeira Today, por facerme parte da Lobeira Today, primeiro co patiño en Twitch, pero é que ademais Sandra máis eu tiñamos esta idea da... Eu tiña a idea xa de falar de sexo no Twitch, dunha forma desenfadada, como falamos entre amigas, esas conversas que temos entre nós, sacalas aí, que a xente nos comentase. O que non tiñamos Sandra máis eu era ese dominio, nin a tecnoloxía, nin nada. E daquela o que fai Fran, porque Fran ese día non está por detrás, elévanos todo, e nós xa só temos que esbardallar. A Lobeira Today é o máximo, e danos esa posibilidade, como agora van facer isto, é maravilloso, non hai outra canle igual en galego, non hai nas moi iguais, pero non que este facendo isto, que está facendo o Fran na Lobeira Today, que é super chulo e que nos dá a oportunidade a xente así que non que somos manejadas, eu estou aquí cunha tableta a ver se me entendes, sabes? Uns auriculares é así, eu tecnoloxía pouca. E danos a oportunidade de estar aquí, no Twitch, dicindo cousas importantísimas de poder e cousas así. Importantísimas. Claro. E de vibradores con pajaritas. É de todo. Falamos de todo de podicheu. Salía mayoritariamente no chat que a xente era máis de Reis que da Palpador. Inda que o Palpador ten moito aquel para aparecer nunha maza de Eva, porque a veces tamén que haxa alguén que apalpe ben. Eu a ver que vos parece que vou apalpar por aí. Porque dicídelle aquí a esta xente que está aquí, dicídelle cal foi a proposta que fixestes na pasada maza de Eva. Que había que crear un disfrace de que? Un puti disfraz. Un puti disfrace. Hai que dicilo ben en galego. Puti disfrace. Da palpadora Chechi. Da palpadora Chechi. Dinos aquí a Rebeca Viturrio que salada Eva. Eva é así. Eva é así. Sí, bueno, vaya por Dios, como dejase como outra calquera. Xa fun sempre así. Son as 11:30 da noite. Ui, Dios mío. Son as 11:30 da noite. Neste momento o patiño en Twitch convencional, o normal, xa estaría para rematar, ou prácticamente rematando. E agora vou vos contar unha cousa. Especial de Nadal, os que non coñecedes a canle non sabedes nada, os que non estades cerca de min non sabedes nada, pero hai cousa de 2 semanas, cando a ponte da Constitución, miña mai ingresou no hospital. Case morre, basicamente, vale? Case morre, porque entrou en UCI un mércores, saeu un venres, e grazas a Deus deron coquetiña e saeu ben, e estanlle facendo probas e está para sair. Pero esas 2 semanas non puiden facer todo o que tiña previsto facer. Entón, todo se me foi facendo bola e, bueno, salimos adiante como puidemos, fixemos a maza de Eva a semana pasada, entrevistamos a xente como se non pasara nada, pero con ese resquemorciño dentro, e grazas a Deus, miña mai está xa lle fixeron a última proba hoxe, mañá danlle os resultados desa proba e hai 2 posibilidades, ou que pasemos o Nadal en casa ou que pase o Nadal no hospital, pero para sair despois. Entón, dito isto,
vale, que xa está ben, xa, é dicir, xa lle dá moito polo saco os celadores e estas cousas, que eso é bo síntoma. Vou vos poñer a panxoliña preferida da miña mai, que sempre a cantaba cando eu era pequeno. Miña mai é castelanfalante, coñecerédela en febreiro, é castelanfalante, e meu pai é de Bergantiños, é da terra de Eva, máis palá, é de máis palá da terra de Eva porque é de Cabana de Bergantiños. Entón, un é galego falante, outra castelán falante, pero miña mai encantáballe esta panxoliña en galego cando eu era neno xa me cantaba sempre cando eu era neno. Entón, vou vola poñer, aquí interpreta María do Ceo, pero vamos, a panxoliña popularizouna Fuxan os ventos, creo. Por entre as silveiras alegres cantan os paxariños, anunciando a todos con grande emoción que nace un neno por excelencia dun ser divino e ven a ser fillo do noso Señor. A Belén vin de pastores, que ali naceu o meniño que estaba titiritando de frío, e o pobriño rompe a chorar e ninguén corre pro consolar. Soy o boiciño co va fechar, que entaba o neno sin descansar. Por entre as silveiras alegres cantan os paxariños, anunciando a todos con grande emoción que nace un neno por excelencia dun ser divino e ven a ser fillo do noso Señor. As ovelliñas pacendo por a beira dun lameiro volan por haber nacido un neno Deus verdadeiro, e o pobriño rompe a chorar e ninguén corre pro consolar. Soy o boiciño co va fechar, que entaba o neno sin descansar. A Belén vin de pastores, que ali naceu o meniño que estaba titiritando de frío, e o pobriño rompe a chorar e ninguén corre pro consolar. Soy o boiciño co va fechar, que entaba o neno sin descansar, e o pobriño rompe a chorar e ninguén corre pro consolar. Soy o boiciño co va fechar, que entaba o neno sin descansar. Moi chula. A min sempre me gustou Bicos esta para a túa panxoliña. nai. A miña Fran, vella. Que... A Marisé, que lle que chamaban, se nestes lle chamaban María días- Josefa e estaba toda indignada porque lle chamaban María Josefa e ela é de toda a vida é Marisé. Chamabanlle Seguro que a tedes xa o venres na casa, xa verás. Oxalá que sí. Mais, se non está, pois haberá que facer turné. Como só pode entrar un na habitación, pois haberá que facer turné. Un vai comer os langostinos, outro vai comer a carne e tal. Imos facendo así. Moitas grazas, Javier, moitas grazas a toda a xente que dá ánimos por aquí. Moitas grazas, moitísimas a Suso Montanes, que se acaba de suscribir. Xa somos 9, xa temos 9 suscriptores, Ollo aí, Locura. Ollo aí, Ollo aí. Iso que era? Subida de soldo? Andorra. Sí, Ah, pago o Andorra triple do que vos pago. Eu voume pa Azores. Moitas grazas a todos. Por sorte Veña, xa va, va estando ben.
Entón, agora, para os que queríades o apalpador, tamén hai... Vamos a ver. O mércores pasado, pa xente que non para por aquí moito, que ven de novo, o mércores pasado falamos co pintor Leandro Lamas. Vale? E podemos falar con el e mesmo se visualizou algo que pode chegar a parar aquí na Lobeira, que é un cursiño de Leandro Lamas, ou mellor, ou un así se fai, ou algo así. Algo así faremos. Algo imos facer. Pero a cousa non acaba aí, porque se non sabedes, Leandro Lamas ten unha canle de YouTube. Se non sabíades, xa vos lo digo eu. E hai cousa de 4 anos, 3 ou 4 anos, xunto con Roberto Grandal, creou esta maravilla. Mirade. Veño da Loro Courel, veño da alta montaña, veño atravesando o río, veño apañando castaña, veño apalpando barrigas. Non quero ver as baleiras, toma un feixe de castaña e un brinquedo de madeira. E do Courel a Vigo, de Vigo a Vimianzo, de Vimianzo Neda, a ver se dou chegado, e de Vilalba a Noia, de Noia a Carballo, de Carballo a Mos, non pises o fregado. Ai mamaíña, ai mamaíña, canto de bondado. Ai mamaíña, ai mamaíña, non pises o fregado. Os lobos e os xabalís guíame polos carreiros, ás veces paro descanso e deitome nun palleiro e voltarei outra vez para o ano a estas alturas. Agardo ver as barrigas todas cheas de fartura. E do Courel a Vigo, de Vigo a Vimianzo, de Vimianzo Neda, a ver se dou chegado, e de Vilalba a Noia, de Noia a Carballo, de Carballo a Mos, non pises o fregado. Ai mamaíña, ai mamaíña, canto de bondado. Ai mamaíña, ai mamaíña, non pises o fregado. Ia che dicir, Sandra, si te ia xa ou despídeste, pero xa te despides. Estamos dicindo, Sandra, que ten que marchar. Entón, moitísimas grazas por pasar. Estamos aquí a plantilla ao completo da canle, da Lobeira Today SL. Igual medra esa plantilla para o ano. Entón, pois mira, nunca se sabe. Nunca se sabe. Como? Está alguén embarazado por aí? Non, programas novos, aparte do teu. Vale. No, bueno, moitas grazas a Marga Lendoiro polo seguimento e a María RT, a Marrozfer, a Georgina 171, xa non sei se dixen ou non, pero penso que sí, hasta aí lein. Moitas grazas, Sandra, por pasar. Vémonos despois do Nadal, pasa unhas boas festas, come moita froita. Comede froita. Comede froita. Temos que deseñar un berro para min. Eu ia popularizar nese programa de Dietista Lobeirista a frase, a ver que che parece, a frase con tranquilidade e vos alimentos. Vamos a darlle unha volta. A ver como é. Facemos unha frase para min tamén. Ti xa tes, un pirolón fai ilusión. Un pirolón fai ilusión, é que... E os calentadores fodedores. Sí. Chao, Sandra. Chicos, bicos. Bueno, pues aquí tivemos a Sandra, aquí tivemos a profa. É que, a ver, xefiño,
No, tedes que facerme unha frase decente. Que clase de persoa parezo eu? A miña frase é un pirolón Pois, fa ilusión. home, que clase de persoa pareces? Pois a persoa que di que un WhatsApp un pouco subido de tono xa son preliminares. Ese é o tipo de persoa. Bueno, vale, pois xa está. Son ese tipo de persoa. É Pois que que a lle vou frase, facer? escoita, a frase dixéchela ti, non é nosa. A frase é dun. Entón, bueno, A máis dixena consentimento. Eu dixena consentimento naquel momento. Pero claro, non era para que quedara. Bueno, temos que facer, dos do Rei, temos que facer as camisetas. E calcetíns tamén. No, hai que facer, hai que facer. Pois o dito, xa vos dixen parte da axenda que estaba por vir, vale? Moita... Non son da Lobeira de Preto de Bande. A miña Lobeira é en San Sadurniño, é un lugar de San Sadurniño. Non son da Lobeira de Preto de Bande. Non. Hai moitas Estou lobeiras na Galiza. No norte da provincia da Coruña, no noroeste da provincia da Coruña estou. Pero sí, pero bueno, chamas a Lobeira e temos tamén hai cousas aí rondando nesta cabeza grande que teño de facer un irmandamento entre lobeiras. De feito, hai unha historia, hai moitas lobeiras, pregunta aquí Moisés Pombo si hai moitas lobeiras. Hai hasta unhas illas lobeiras. Moisés. Que íamos quedar, de feito, sí. díxonos como se chama, Miguel de Lira, de Miguel quedar de Lira. nas illas lobeiras para facer unha conversa ali, el maseu, cando tivemos Bueno, a conversa. el ainda pensou unha cousa máis enrevesada. O Miguel veuse moi Sí, arriba na conversa da Lobeira. Facer un directo onde o Fran estaba na Lobeira, na Lobeira de San Sadurniño, no Hórreo, e el o levaba un paisano dali a Lobeira chica ou a Lobeira grande? Hai dúas Lobeiras alá en Lira. Penso que é a grande. Ti mira que, porque hai xente que... Sí, veuse moi arriba o Miguel, pero o Miguel quere. De feito, hai algún directo no que expliquei de onde ven o de Lobeira, que non ven de lobo, ollo, Os que pensades que Lobeira ven de lobo, non ven de lobo. Non todas as lobeiras veñen de lobo. Ven de outra cousa. O expliquei por aí nun directo. Outro día no Patiño en Twitch facémolo. Oes, imos xogar as palabras hoxe, ou non? Non sei nin onde as teño, xefe. Non preparache nada. Ti sabes o que me viñen eu arriba con isto da palpadora e o Nadal e as felicitacións. Moitísimas grazas a Miguel Fieiro pola raíz que nos acaba de meter aquí tamén. Acaba de chegar Miguel con 16 espectadores. Moitas grazas a Olaya Miau polo seguimento. Moi boas a todos, benvidos as e es seguidores de Miguel Fieiro. Moi boas, Miguel, moitas grazas, home. E felices festas. Pero mira, o das palabras, dime. Que xusto falamos no Twitch, ou no... Ai, Dios mío, xa non sei onde estou. Tanta rede. No Twitter xusto falamos estes días, que agora non as teño aquí, Apálpame, Eva, disque. A quen quere que o apalpe? Quen quere? Olaya Miau. Olaya Miau, aí vou. Olaya Miau, el de encima venme con cousas de jata. Aí vou. As gafas, Miguel, son de cristal fino, non teñen fallo. Falábamos antes no Twitter dunha palabra que non estábamos de acordo se está perdendo. Eu diría que sí que é acochar. Acochar, por agochar. Taparse, acocharse. Vale. Sí, tiña de feito pendiente de meter as miñas palabras, pero estes días, coa emoción desta do Nadal, non fixen nada. Acochar como acocharse na cama. Sí, isto que di aquí Xan F. Isto que di Xan, que acochar, arroupar, sí. É iso. Sí. Di que na súa zona dice moito. De onde eres ti, Xana? De que zona é? De que zona é? De Lalín. Mira. De Lalín. Mira, aquí di Volgueseta, acocharse, emporcallarse. No, eso é encocharse. Acocharse. É acocharse. Con o pichado. É que xa sou o acocharse, non acocharse. Ben que claro, ben. salir de min xa vos parecía que xa iba a palpar, mas facer porcalladas. Ben que ben.
Cocho do can. Cocho do can. Pero cocho do can estamos na mesma. Cocho é un o pechado. Cocho, cocho. Que esta é outra historia cando escribes. Pero tamén imos ter un patiño en Twitch para falar da grafía reintegracionista, esas cousas. Jo, estou non parar, Cocho, cocho. Gracísimas a Patricia, Claro, é que a Patricia A ver. Alumine e a Moito Ollo e a Olaya Miau polo seguimento. Mil grazas, de verdade, é que estou flipando hoxe. Hoxe o Pablo liounola hoxe, porque nos mandou aquí a toda a xente que está preparando oposicións. E claro, meteunos aquí no directo, eu de repente vexo correr o chat aquí polo lado da transmisión e dixen, Dios, que anda atendido isto é imposible. Pois se estades preparando oposicións, vos... Moi boas, Patricia. Mira, dende Argentina, están nos vendo, Sí. Patricia Alumine. Dende Argentina. Pois un Vos estás saúdo. preparando Que oposicións, hora é en taladrade la Argentina? cabeza. Contra a beira da noite, descansades un pouco e entrades na lobeira. Os martes, os mércores, que hai conversa. Os martes adoitan ser os programas... Que hai que estudiar, pero tamén hai que... Mira, os programas dos martes adoitan ser ás 10 da noite. Ás 10 da noite hora española. Vale, agora son España ás 23:45. E en Argentina dinos Patricia que son... A ver, que non lo dixo aquí. Que perdín o... ás 19:45. É dicir, pois, mira, 4 horas menos. Pois, entón, 4 horas menos, pois ás 8 da tarde de Argentina... No, ás 8 no, joder. Ás 10, menos 4, 6. Ás 6 da tarde de Argentina empeza o Patiño en Twitch. E máis a Mazá de Eva. Un martes Patiño en Twitch, outro martes Mazá de Eva. Os martes estou eu. Sí. Está Eva, todos os martes. Que é a Galloso da Lobeira Today. Bueno, estábamos a falar hoxe de panxoliñas, vale? Pero o caso é que o programa xa prácticamente rematou, porque eu non teño ningunha panxoliña máis preparada, salvo unha. Teño unha para rematar, dúas, realmente. Teño outra do apalpador que podemos poñela, se vos presta. Esa ten letra, podedes cantar na casa. Entón, ímola poñer, vale? Que é a canción do apalpador de Malvela. Veña. A ver se dou con ela, claro. A ver, xa... Vale. Pois non a teño aquí. No, ves, non a teño. Tiña para buscar. Tiña para buscar aquí. Buscámola aquí un momento. Bueno, claro, ao mellor falo así de amor da amiga. A mí molábame que pecharas coa Guadalupe. Que ademais a xente que non estaba ao principio, claro. Poñémola despois. Poñemos a cantiga do apalpador, parece. Pon a do apalpador, pero despois pecha con esa porque ademais ela explicounos como era o conto este de ir cantar panxoliñas. Oes, antes de nada... Hai xente que agora está, que ao principio non estaba. Claro, digo, antes de nada hai que explicarlle a esta xente que tamén, digo, que tamén paramos polo YouTube. Polo YouTube e polo Instagram. Está a Lobeira Today. A Lobeira Today está en prácticamente todas as redes, salvo en TikTok. En TikTok non está a Lobeira Today. Síntese. Non damos atendido a máis. De momento. Non dou atendido a máis. Entón, imos aquí, compartir pantalla. Veña. E imos ver a cantiga de apalpador. Esta ten pa karaoke, podedes cantala tamén. Non se oi, Fran. Eu non a oía, pero non sabía ser eu. Pero di no chat, Volgue Z, que non se oi. Pois non sei por que non se oi, porque Esa teño eu posto cas nenas, cando eran máis pequerrechas. Agarda un momento, que igual compartín mal. Nada, home, busca aí. Tamén nos estaba dicindo por aquí Xan GF,
que lle gusta moito unha palabra que xa non lle escoita a ninguén. Tens que vir aos Patiño en Twitch, que temos un un tema Nadal, descascarelleime. Temos un tema de palabras que xa se van perdendo para ilas recordando e introducindo. Unha recuperación que fai Eva aí das palabras unha escolla que fai a Eva aí. Vamos lle dar agora con audio, veña. Agora sí que se oi, seguro. Xa veredes. A ver, agora este. Veña, vamos cantar. Vamos cantar. Maite lobo, meu meniño, marcha agora pra camiña, que vai vir o palpador e a palpar chavaliña. Maite lobo, meu meniño, marcha agora pra camiña, que vai vir o palpador e a palpar chavaliña. Xa chegou o día grande, día do noso señores, xa chegou o día grande, mirao a palmadores. Xa chegou o día grande, día do noso señores, xa chegou o día grande, mirao a palmadores. Mañanía de Cachela, cabera grande, araña, ya de vino palpadores, unha mega de castaña. Mañanía de Cachela, cabera grande, araña, ya de vino palpadores, unha mega de castaña. A la pora de la tempa, mira, xa ven relumbrando, señora palpadore, para darnos aguinaldo. A la pora de la tempa, mira, xa ven relumbrando, señora palpadore, para darnos aguinaldo. Bueno, cousa guapa isto, cousa chula, Mira, profe, Jesús. Fran, xefiño. Dime. Volvo a repetir, explicas mal a Lobeira, ti explícala mal. A parte da Galloso, tasme que deixar a viva parte comercial. Patricia Lumine, que preguntaba aí donde, cando se fala dos programas e tal, que xa lle contestaches ti. Déixame a parte comercial. A Lobeira Today é un pequeno medio de comunicación que usa redes que temos todos, pero é un pequeno medio de comunicación. É todo aquí. Bueno, é pequeno, ninguén naciu grande. Hai que nacer pequeno. E somos pequenos, pero estamos aquí para medrar. Todo é aquí. Todo se coce na Lobeira Today. Todo é nesta canle. A Lobeira Today. Se buscades a Lobeira Today, atopades todo. Atopades a Patiño en Twitch, atopades a Mazana de Eva, atopades as conversas da Lobeira, atopades en YouTube, que non o dixemos antes, as 50 do YouTube. Dentro de pouco a dietista lobeirista, moi dentro. Tamén aquí no Twitch, pero digo, en YouTube, as 50 do YouTube, que é un vídeo mensual que resume o que pasa que esta semana, polo que contei antes de miña nai, pois aínda non saiu, estaba acabando hoxe, pero aínda non o puiden acabar, e o da semana pasada, pois, o sea, o do mes pasado, pois tampouco foi ben, pero bueno, prometo volver a facelo antes do 15, para que non seña a 2 meses pasados. Entón, hai un vídeo mensual resumindo as 50 canles de YouTube que máis o petan en galego en cada mes,
que a partires de xaneiro vai comezar a sair a lista, pero a lista vai pasar de puntiñas polas canles que xa estaban e vai resumir un pouquiño máis a fondo as canles novas que entran ou as reentradas novas que hai. A parte de que a lista que publicaba no meu blog Vivo na Lobeira, que se chama así o blog, pois esa lista que só resumía as 50 canles que o petaban máis 5 posibles entradas, vai poñer todas as que publican cada mes. É dicir, van sair todas as canles que publican contido cada mes, vai sair unha lista, como unha newsletter actualizada aí, nese blog, vale? Poñendo as canles que publican contido cada mes. E iso, podedes pasar polo YouTube, suscribirvos, podedes aquí seguirnos, e mesmo suscribirvos tamén, se queredes, pero eu non obligo a pagar a ninguén. Entón, o que sí que podedes facer gratuito é seguirnos aquí na Lobeira Today, porque creamos moito contido. Moito contido e a veces de calidade, incluso. Imos triunfar po ano que ven. E o ano que ven veñen máis cousas. Como xa dixen, pois teremos a Isabel Risco por aquí. Teremos o mellor tiramos cañas por aí para traer xente a Maza de Eva tamén. Traeremos xente a Dietista Lobeirista tamén, que é un novo programa que vamos sacar sobre alimentación saudable, alimentación e hábitos saudables, coa Sandra Román, que estivo ata aí un pouquiño con nós. Sacaremos moitas cousiñas. Quen fai todo isto? Nós. Xa está. Non hai nada máis. Un ordenador, unha tele... En realidad fai el. Eu só veño para falar. E nada máis. Imos poñer agora a xente o de Lupe ou que? Que dicides? Queredes ver a Lupe os que non a vistes? Os que xa a vistes queredela volver a ver? Bueno, volverla a escoitar, porque non se ve. Queredes volver a escoitar a Lupe explicándonos... Un día que estaba a Pirma. Explicándonos como se facía antigamente o tema das panxoliñas. Pois entón, ímolo poñer, unha vez que remate, pois desexaremosvos que pasedes, os que estades aquí no directo, que pasedes un feliz Nadal, os que nos vedes a noite do 24 de decembro po 25, que publicaremos isto no YouTube, os que nos estades vendo no YouTube, desexaremosvos que pasarades unha boa noite boa e que pasedes un bon día de Nadal e nada máis. Entón, imos poñer a Lupe, despois despedímonos, Eva, que che parece? E ata o ano que ven no Patiño en Twitch. Mañá queda a conversa da Lobeira con Luis Penín, un montañeiro que ten 3 piolets de ouro, que é un premio que dá a Asociación de Montañeiros Mundial, a Asociación Mundial de Montañeiros, dá a Asociación Española de Montañeiros dá un piolet de ouro por cousas difíciles que fan os montañeiros. Mañá falaremos máis con el para que nos explique máis cousas. Dito isto, non me lío máis, vou voltar poñer a Lupe cunha panxoliña típica de Oca, vale? Explícanolo ela. Boas, son Lupe. Mándovos saúdos para Fran da Lobeira e para a miña amiga Eva Patiño. Agora que vin que estades aí buscando panxoliñas, villancicos e cousas destas, acordeime que aquí na miña parroquia de Oca, no concello de Coristanco, tamén se cantaban panxoliñas e íbase polas portas das casas cantando e pedindo o aguinaldo, non? Chamábanlle pedilo o aguinaldo. Entón, cando chegaban á porta da casa dun veciño, os rapaces, para pedilo o aguinaldo, primeiro hai que ser educados e pedirlle permiso se che deixan cantar ou non. E daquela eles decían: a esta puerta estamos 4 pasajeros, si nos dan licencia comenzaremos. No es descortesía ni desobediencia ponerse a cantar sin pedir licencia. E daquela decíanlle: cantamos. E os de dentro decíanche: cantade ou non cantade, non? Normalmente decíanlle: cantade, cantade. E daquela botábanlle unha panxoliña como, por exemplo, esta que vos vou cantar aquí.
Esta noche es noche buena por ser noche de alegría. Caminando vai José, ama y la Virgen María. Caminan para Belén por ver si llegan con día. Cuando a Belén llegaron, toda la gente dormía. Abre la puerta, portero, a José y a María. Estas puertas son de vidrio, no se abren hasta el día. La Virgen viene cansada, la Virgen parir quería. Aún no pare esta noche, ni para la que venía. A la medianoche en punto, la Virgen parido había. Un niño como una estrella, el mismo Dios parecía. Tanta era su pobreza que ni un pañal tenía. Bajo un ángel del cielo, ricos pañales traía. Unos eran de Holanda, otros de Holanda fina. Subió el ángel pa'l cielo, cantando el Ave María. Así como lo cantaba, se retira para arriba. Allá en los altos cielos hay una gran cazaría. No la hizo el rey de España, ni otro de artillería, que la hizo el Dios del cielo para la Virgen María. Aí vos vai, Panxoliña desde aquí de Coristanco. Bicos e saúdos para toda a xente, bo Nadal, enchedevos ben, a ver se toca a lotería. Bicos. ¡Mua! Moitísimas grazas de novo a Lupe Blanco por esta obra de arte que só se puido escoitar esta noite na Lobeira Today. E o que dixo ela, bicos a todos, que esta noite toque a lotería, o sea, que mañá toque a lotería. Oxalá tocar a lotería, verdad, Eva? Dios, se tocar a lotería, que non sei o que faría se toca a lotería, a verdade. Tolear primeiro, seguro. E nada máis, o resto, pois, nada, dicirvos, decídeme, vouvos dar unha lista de canles que me van sair aquí, están Mosiño e o Hanabi, voullo facer o Hanabi porque a min gustame moito o Alfredo, entón imoslle mandar a raíz a Alfredo porque me gusta moito como fai os directos, aínda que xa vos aviso que xoga xogos de medo, vale? El xoga xogos de medo. Entón, os que señades así de canguelo fácil, non tal. O resto, vémonos mañá, vale? Vémonos mañá na conversa con Luis Penín, que falaremos cun montañeiro que ten 3 piolés de ouro por aperturas feitas en paredes de xeo. Ollo aí. E vai nolo contar todo mañá. No directo de mañá ás 10 da noite, non ás 8, porque en primeiro eu tiña o programado para as 8, pero vai ser ás 10. Ok? Imos iniciar a raíz, unidevos aí a raíz. Eva, non te queres despedir? Felicitarlle as festas a esta xente. Bo Nadal a todos. Aos que vos guste, moi ben. Aos que non vos guste, un día como outro calquera, e po ano xa estamos aquí outra vez con nosos contos estes. Eso. Grazas. Veña, unha aperta a todos,
boas festas e feliz Ani Novo. Adeus.